Moi boas e benvidos a unha nova edición de Orixe e Calidade. Durante a duración do programa debullaremos toda a actualidade do sector vitivinícola. Así que xa saben, póñanse cómodos que comezamos. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. Fíxate ben neste producto. Vaiche interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, xestas, mimosas, toxos. E é selectivo, só elimina a maleza. Bótalle Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. A ver si nos organizamos un poco, ¿eh? Que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide albariño Rías Baixas. Que son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones. Cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un producto Singenta. Máis información na nosa web. Novo premio para a ruta do viño Rías Baixas. A ACEVIN vén de recoñecer a súa aposta pola accesibilidade, en concreto polo taller de memoria sensorial para invidentes organizado o ano pasado. Falamos máis deste premio coa súa xerente, Lorena Varela. Novo premio para a ruta do viño Rías Baixas. A asociación vén de recibir o mérito á accesibilidade no enoturismo 2016, un recoñecemento incluído dentro dos terceiros premios do enoturismo Rutas do Viño de España, que a ACEVIN convoca cada 2 anos. Este galardón lo que premia es una cata, un taller de memoria sensorial para invidentes, para la Fundación ONCE, que celebró la Ruta del Vino Rías Baixas el año pasado. Para nosotros es un premio que nos hace muy felices, sobre todo por esa apuesta a la accesibilidad. Somos una ruta accesible, incluida dentro de una guía que edita Predif sobre rutas enológicas accesibles de España. Y bueno, es un granito más de Rías Baixas para romper esas fronteras y esas barreras a la accesibilidad y que todo el mundo que así lo considere puede visitar Rías Baixas. Neste obradoiro participaron unha trintena de asociados da ONCE. A cata estivo dirixida polo sumiller Nacho Costolla e a través de corchos, botellas e copas, os participantes achegáronse á cultura enolóxica. Unhas percepcións que complementaron con sons de fondo empregados no taller e aromas e sabores que apreciaron nos distintos viños. Segundo o fallo do xurado, o que se valorou foi o desenvolvemento dunha actividade especialmente deseñada para persoas invidentes, co obxectivo de facelas partícipes da cultura vitivinícola un camiño no que a ruta quere seguir profundizando, chegando a máis colectivos. Desde el año pasado y con esa inclusión en esa guía accesible para todas las personas, ya el año pasado comenzamos con ese taller con la Fundación ONCE y la idea es seguir apostando en esa línea. De hecho, este año tenemos previsto otra actividad con otra fundación, en concreto con la Fundación Down Santiago, con la idea de acercar a todas estas personas al mundo del enoturismo y al mundo de Rías Baixas. Neste camiño cara á accesibilidade, a ruta do viño Rías Baixas conta co respaldo de moitos dos seus asociados. De feito, unha ducia deles tamén forman parte da guía de Predif. Nuestros socios han apostado mucho por el tema de accesibilidad, son 12 socios metidos que están incluidos dentro de esa guía accesible para todas las personas y la idea es, como he dicho, pues aportar ese granito de arena para que todo el mundo que así lo quiera pueda venir a visitar Galicia. Ademais do recoñecemento á ruta, os terceiros premios de enoturismo tamén recoñeceron a dous dos seus socios, Pazo Baión e a Quinta de San Amaro. Lo refuerza, estamos muy orgullosos de ello. Han sido dos premios más, uno al rincón enoturístico más atractivo, que lo ha recibido la bodega Pazo Baión por la singularidad y por el viñedo que tiene alrededor y por el espectacular de la localización, y luego ha recibido una mención especial al mejor alojamiento enoturístico, Quinta de San Amaro, con lo cual eso pues recalca más un poco todo el trabajo y el esfuerzo que hacen nuestros socios para ofrecer alternativas enoturísticas atractivas y diferentes. Nesta edición presentáronse un total de 115 candidaturas. A entrega dos premios e mencións especiais será o vindeiro 22 de novembro en Madrid. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones. Cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Syngenta. Solucións para a viña. É un produto Syngenta. Máis información na nosa web. O Clúster de Turismo de Galicia presentou a semana pasada a marca Enoturismo de Galicia, unha marca paraugas que engloba todas as rutas do viño da comunidade. A iniciativa complétase co proxecto Comercialización do Turismo Enolóxico de Galicia. Fálanos máis desta cuestión o seu presidente, Francisco González. O Clúster de Turismo de Galicia aposta por vertebrar a ampla oferta vitivinícola que existe na comunidade. O organismo recoñece o importante peso do enoturismo, por iso aposta pola creación dun produto unido. Nosotros lo que estamos buscando es vertebrar el turismo de Galicia, por lo menos del sector privado. Y una de las cosas que veíamos y notábamos era esa falta de unión a la hora de promocionar una marca. La posibilidad de tener una marca que sea Enoturismo Galicia, en la que estén todas las denominaciones de origen, para nosotros era un reto conseguirlo, lo hemos conseguido. Vamos a seguir trabajando en productos únicos, en productos que vertebren Galicia y en productos que hagan que la persona que venga a Galicia entre por Pontevedra, siga por La Coruña, vaya a Lugo y salga por Orense. Con este obxectivo nace a marca Enoturismo de Galicia. O produto foi presentado a semana pasada en Santiago, converténdose nun paraugas que engloba todas as rutas do viño galegas, tamén a de Rías Baixas. Canales únicos para vender multiproducto. Es decir, dentro de Enoturismo Galicia vamos a conseguir toda la información que queramos del enoturismo de Galicia, de las Rías Baixas, de Monterrey, de las Riberas, de todas las denominaciones de origen e inclusive, no, ¿por qué no llegar a crear productos donde haya diferentes visitas a diferentes denominaciones de origen en el mismo viaje? Si de eso se trata, como decía, de vertebrar y vender Galicia como un producto único. Para afondar na idea, o clúster deu un paso máis coa creación de varios paquetes turísticos dirixidos a potenciar Galicia a través dos seus viños e da rede empresarial que compoñen. Lo que hemos presentado en la primera fase ha sido la fase de creación de una marca, de una marca que de alguna manera globalice y una todas estas rutas, y ahora nos toca la segunda fase, que es productos y comercialización para vender todas estas marcas a través de una marca global que es Enoturismo Galicia. O proxecto Comercialización do Turismo Enolóxico de Galicia, promovido pola Asociación de Profesionais do Turismo de Galicia e a Asociación de Sumilleres de Galicia, busca dinamizar o sector enolóxico galego, atraendo máis visitantes, poñendo en valor os recursos vitivinícolas e desestacionalizando a demanda. Cuando nosotros preguntamos cuáles son las razones por las que se nos visita, una de ellas clara es el enoturismo, y ya podíamos hablar inclusive de la enogastronomía, ¿vale? Que es esa combinación de la gastronomía gallega con todo lo que es la ruta del vino y los vinos gallegos. Es uno de los factores más importantes a la hora de elegir Galicia como destino y lo tenemos que potenciar, por supuesto. Maridaxe do Camiño de Santiago, enocultura, enoturismo en familia, vive a vendima, praceres gourmet, benestar e enoturismo, adegas para dous, paisaxístico e bono evento son as 9 propostas deseñadas no marco do proxecto para atender as diferentes demandas. Pazo Quinteiro da Cruz e o restaurante Eirado da Leña danse a man para poñer en marcha o proxecto Sinte a Camelia, unha iniciativa na que mesturan gastronomía, viñedos e camelia, e durante as que o visitante porá en marcha os seus cinco sentidos. En marzo de 2017 a camelia comerase no Pazo Quinteiro da Cruz. Ven comer a camelia é o eslogan que acompaña o proxecto Sente a Camelia, cinco experiencias. Nosotros lo que queremos es contar. Experiencias y hacer vivir experiencias para que las personas puedan sentir realmente la camelia. Xa no 2008 comezouse a xestar este proxecto. O Pazo Quinteiro da Cruz posúe unha das coleccións de camelias máis importantes do mundo, conseguida despois do traballo de moitos anos e da tradición familiar. Quiero agradecer a mis padres. Mis padres están aquí presentes. Sin ellos no estaríamos aquí y ellos son los artífices de que, bueno, toda la familia, Pedro especialmente, que creo que es un gran conocedor de la camelia, sabe muchísimo y, bueno, mis hermanas y yo pues fuimos creciendo y conociendo la camelia y ahora para nosotros forma parte de nuestra vida. Tras varios anos xestando o proxecto, unha subvención de Turismo de Galicia foi o seu detonante. Xunto a Iñaki Bretal, cociñeiro do Eirado da Leña, deron por fin forma a Sente a Camelia. Comerte una camelia suena raro, pero nos suena raro a nosotros, pero sin embargo en China, que es donde nos vamos a nutrir mucho y nos estamos nutriendo para aprender, la llevan comiendo desde hace miles de años. A experiencia de coñecemento, a de destino, a vivencial, a gastronómica e a de show cooking compoñen o proxecto de Sente a Camelia. Nelas abordaranse cuestións como a botánica ou a tecnolóxica, ademais doutros produtos derivados desta flor, como o mundo dos tés. Con todo, os asistentes poderán coñecer en profundidade esta flor, incluso dende o seu padal. Mi parte es hacer una comida sentados, donde irán unos platos, y después otra comida de pie, en plan tipo cóctel, donde se degustarán todos los platos, tendrán, si no el elemento principal, alguna guarnición o algo que tenga que ver con la camelia. Todos llevarán algo de camelia, todos los platos. Ademais do traballo de Pazo Quinteiro da Cruz e do Eirado da Leña, o proxecto nace co apoio das diferentes administracións. Hoxe é un día importante para Quinteiro da Cruz, por este proxecto tan innovador, pero tamén para os veciños e para as veciñas de Ribadumia, porque de algunha maneira pois isto forma parte, digamos, da promoción do turismo, da promoción dos nosos recursos, que son importantes pois eso para promocionar pois no exterior. Unindo todos, está claro que seguiremos e que o turismo, en este caso a camelia, tamén irán sempre estar en Pontevedra, nas Rías Baixas, como referente. Poucas cousas hai máis experienciais que a flor, que unha flor tan galega como é a camelia, porque a camelia é a flor de Galicia e a camelia combina é a nosa cultura e combina con outros produtos como a gastronomía, e por eso estamos hoxe aquí, e con moitos outros produtos porque é moi, como dicimos, transversal. Dende Pazo Quinteiro da Cruz tamén están convencidos da potencialidade da camelia como atracción de visitantes a Galicia. Así o defendeu outro dos artífices do proxecto, Pedro Piñeiro. Xunta de Galicia, la Diputación, los concellos, todos tienen que ir en la misma línea y con los aficionados a las camelias, que en Galicia hay muchísimos y cada vez habrá más, y con los aficionados internacionales ir empujando el hombro para que Galicia, que a mí no me cabe duda que es el país que tiene las mejores camelias del mundo, y lo digo con voz alta, las mejores camelias del mundo, con eso habremos logrado un futuro. As xornadas de Sente a Camelia celebraranse os días 25 e 26 de marzo e toda a información poderá consultarse na web www.sientelacamelia.es. Abonei, meu Ramón. Abonei con Fertimón, abonei con Fertimón, abonei con Fertimón. Abonei con Fertimón. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí Albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide Albariño Rías Baixas. Tempo agora para máis actualidade na sección das breves. A Ruta do Viño Rías Baixas prepara unha programación especial para o Día Europeo do Enoturismo o vindeiro 13 de novembro. As actividades comezarán o sábado 12 cunha visita da Fundación Dawn Compostela a unha adega asociada. Pola tarde, Navegando coa Ruta traerá unha nova cata comentada de viño Rías Baixas a cargo do sumiller Nacho Costolla a bordo dun barco. O propio día 13 celebrarase a quinta cata amateur Ruta do Viño Rías Baixas no Salón José Peña de Cambados. Xa está aberto o prazo de inscripción. O 26 de novembro, unha empresa especializada pasará revisión ás sulfatadoras diante da Casa de Cultura de Adina, en Sanxenxo. Os interesados deberán solicitar cita previa nas dependencias da Concellería de Medio Ambiente en Vilalonga. Os equipos de aplicación de produtos deberán pasar unha inspección antes da fin de 2016, segundo a norma que se está a aplicar en España. O Instituto Galego do Viño impartirá en Oporto un novo diploma de viños galegos e españois. No seu marco impartirase formación feita a medida para os profesionais que desexen reforzar o seu coñecemento sobre estes caldos, profundizando nos elementos do terroir. As clases comezarán o día 12 de novembro na sede do Instituto dos Viños do Douro e Porto, na cidade lusa. E a nós só nos queda despedirnos, pero non esquezan de que, como sempre, voltaremos o vindeiro xoves aquí en Canal Rías Baixas. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones. Cultivos sin malas hierbas, ¿comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Syngenta. Solucións para a viña. É un produto Syngenta. Máis información na nosa web. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas. Fíxate ben neste produto. Vaiche interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, xestas, mimosas, toxos. É selectivo, só elimina a maleza. Bótalle Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira.